Moi bons días a todos. Comenzamos a rolda de prensa do Consello que acabamos de rematar fai uns instantes. Como saben, tivemos que anticipar o Consello nesta semana o mércores, dado que, como xa fixemos público, mañá teremos unha reunión co Presidente da República Portuguesa e co Primer Ministro. Son moitos os asuntos que seguro comentaremos coas dúas primeiras autoridades da nación portuguesa. Falaremos, por suposto, de infraestructuras, dese tren de alta velocidade que nos ten que conectar con Lisboa a Porto hacia Galicia a través de Vigo. Falaremos do turismo, do camiño portugués, que é un dos camiños con maior incremento e incidencia de peregrinos. Falaremos das relacións transfronteirizas, das políticas enerxéticas, dos fondos Next Generation e das posibilidades de investimento conxunto en Galicia e en Portugal. Precisamente, respecto da COVID, e como ven sendo habitual, empezamos o Consello actualizando os datos. Son un pouco menos de 2.500 os casos activos que temos en Galicia, exactamente 2.498. 31 pacientes se atopan en UCI, un 87% menos que durante o pico da pandemia. Xa son 107 as persoas que se atopan en hospitalización. Recordarán que chegamos a ter hospitalizados máis de 1.210 pacientes. 121.356 galegos son os que sufriron a COVID e superaron a enfermedade como consecuencia da súa propia reacción biolóxica o virus e, polo tanto, superaron e a maioría deles aínda poden ter anticorpos. Lamentablemente, nas últimas 24 horas faleceu unha muller, o que fai un total de 2.413 persoas o número de falecidos durante a pandemia. Unha vez máis, a nosa testemunha de solidaridade hacia as súas familias e de recordo hacia os falecidos. A nivel comparativo, seguimos con mellores datos que a media nacional. A 7 días o índice de contagio está en 38,5, España supera a media con 58,2. A 14 días a incidencia está en 77 e a media nacional está en 128. Seguimos sendo da comunidade autónoma con menor incidencia nas UCIs e en plantas de hospitalización. Concretamente, en UCI estamos no 3,5, 5 veces menos que a media de España, que está no 16. En ocupación hospitalaria, 3 veces menos que a media de España, estamos en 1,5 e a media está en 4,3. Tasa de positividade 2,4, a media de España está no 4,96. Pois ben, continuamos, por lo tanto, con a situación epidemiolóxica controlada, cunha certa tendencia a baixa dentro da estabilidade nos últimos casi 20 días, dende que iniciamos unha apertura moi intensa de actividades de hostalería e outras actividades. Como tamén publicaron vostedes no día de onte, relataron a través das radios e televisións, as autoridades judiciais volveron a validar nos seus xustos termos todas e cada unha das decisións adoptadas polo Comité Clínico e polo Servicio Galego de Saúde, o cual agradecemos, lóxicamente, a súa sensibilidade en materia de saúde pública e a súa seguridade xurídica que ofrecen os galegos. Onte mantivemos unha nova reunión do Comité Clínico que finalizou pasadas as 8 da tarde, 9 da tarde, e nesa reunión volvemos a proceder cos protocolos. Protocolos coñecidos, protocolos que cumplimos e cos mesmos criterios. Apertura prudente, proporcional e razonada en función de datos sanitarios obxectivos. En canto á publicación que vamos a pretender, vai a ser, entrará en vigor, o vindeiro sábado, e hoxe mesmo remitiremos ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, dado que non haxa ningún tipo de solapamento como consecuencia da sentencia do Tribunal Supremo que establece que a ratificación dos tribunales superiores entrarán en vigor no momento da ratificación e non no momento da toma de decisións polas autoridades sanitarias. Por tanto, aprendido a mensaxe do Tribunal Supremo, esperemos no día de hoxe enviar ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia as decisións que vou a relatar a efectos da súa validación no seu caso.
De acordo cos protocolos que vimos aplicando, quedan en nivel máximo de restriccións 3 concellos. O Concello de Mos, o Concello de Puebla do Caramiñal e o Concello de Lobios. Como recordarán, nestes 3 concellos, lamentablemente non poderá haber hostelería, que permanecerá pechada, non están permitidas as reunións de non convivintes e hai peche perimetral. En nivel alto, o seguinte nivel estarán os concellos de Ordes, Ribeira, Moraña, Ponte Caldelas e Viveiro, onde só se permitirá terrazas. En nivel medio se sitúan os concellos do Barco de Valdeorras, Boiro, Rianxo, Cervo, Xove, Vilalba, Monforte, Moaña, Pontareas, Cambados e Bueu. Recordarán que este nivel medio acredita 30% de interiores na hostelería e 50% terrazas. En canto aos avances, a situación en base aos datos que acabamos de referir nos permiten tomar as seguintes decisións. Se amplía os máximos permitidos de reunións non convivintes no interior da hostelería de 4 a 6 persoas e nos exteriores de 6 a 10 persoas. Se mantén, iso sí, a imposibilidade de reunirse con non convivintes dende a 1 da madrugada a 6 da madrugada, tanto en lugares, domicilios ou no exterior. O Tribunal Superior aceptou esta proposta, entende que é unha proposta proporcionada, que é unha proposta que garante a saúde pública e pensamos que este esforzo que lle pedimos aos cidadáns vale a pena proseguilo durante un tempo máis. Vamos a ver se somos capaces de que ese tempo non sexa un tempo longo. Segunda decisión, os aforos. Os aforos incrementan o 75%. Pasa o aforo do 50% ao 75% en comercios, en actividades e reunións e actos profesionais, en actividades culturais e congresos e en actividades académicas. Sempre, por suposto, respetando as distancias de seguridade como viña sendo habitual ata agora. Por tanto, se pode realizar un acto cultural, se pode realizar un congreso nun auditorio, nun lugar pechado, a resposta é que sí. O aforo, 75%, co límite de distancia física de 1,5 metros. Se o aforo do 75% é compatible coa distancia de 1,5 metros, mantemos o aforo do 75%. No caso de que non sexa compatible, faremos a compatibilidade da distancia de 1,5 co aforo que resulte da sala. Solamente se deixa no 50% do aforo nos concellos que estén en nivel máximo ou nivel alto. Do resto, que é a maioría de Galicia, máis do 95% da población, calquer tipo de comercio, xa sexa comercio polo miúdo ou centro comercial, actividades e reunións profesionais, actividades culturais e congresos e actividades académicas, subimos o 75% do aforo, reitero, sempre que se cumpla a distancia de 1,5 metros. Tamén tomamos decisións nas residencias. En aqueles centros situados en concellos de nivel medio e medio baixo, as saídas das persoas ingresadas nas residencias pasan de 5 días a semana a todos os días e se mantén a duración máxima por saída de 4 horas. Aqueles traballadores das residencias que estean vacinados con 2 doses xa non necesitarán todos os días cubrir o protocolo o que estaban obrigados a toda agora, como era acreditar que non teñen febre, que non teñen tos, etc. Solamente, insisto, aqueles traballadores que están vacinados coas 2 doses. Aqueles que solamente están vacinados cunha dose ou, excepcionalmente, aqueles traballadores que non quixeron vacinarse, evidentemente, terán que seguir cumplindo os protocolos sanitarios cada vez que acceden ao seu posto de traballo nunha residencia de terceira idade. Isto é, por tanto, a apertura paulatina, prolongada, xa desde fai uns días, e a partir de agora, digamos que o máis importante é que o dereito de reunión se amplía de 4 a 6 persoas en interiores e de 6 a 10 en exteriores, e que os aforos se incrementan o 75% en todo tipo de actividades, prácticamente tan só mantendo o 1,5 metros, que é un principio básico habilitado pola Organización Mundial da Saúde e tamén polo Comité Clínico do Servicio Galega de Saúde e o resto de autoridades sanitarias nacionais.
Bueno, vamos a proseguir, evidentemente, na loita contra a pandemia a través da vacinación. O 48,8% dos galegos xa están vacinados coa primeira dose, 1.153.000 galegos. E o 26% dos galegos xa están completamente inmunizados, 612.000 galegos. Estamos, por tanto, un de cada 4 galegos xa están inmunizados na súa totalidade. Por tanto, a seguridade é máxima e, no caso de unha dose, estamos a piques de chegar ao 50% da población. Exactamente o 48,8%, 1.153.000 galegos. Nestes momentos seguimos a vacinar o grupo entre 50 e 55 anos. Creemos que o podemos finalizar nos próximos 10 días aproximadamente. Xa estamos a chamar en algunha sanitaria a persoas de 52 anos. Por tanto, nos queda 52, 51 e chegar ata 50. Hoxe está previsto administrar a primeira dose a 30.000 persoas e tamén seguimos administrando a segunda dose a maiores de 60. Seguimos vacinando os colectivos de traballadores esenciais que quedaban pendentes, como o personal educativo e de seguridade, así como os mariñeiros, a medida que recibimos as listas de embarque dos patróns, dos armadores e tamén do Instituto Social da Mariña. Como saben, seguimos a espera de que o Goberno nos confirme cantas doses de AstraZeneca vamos a ter nas vindeiras semanas. É fundamental para poder planificar con certo criterio e con certa prudencia. Vamos a ver cales son as doses. Vamos a ver tamén cantos galegos lles interesa manter a mesma marca da primeira dose que xa recibiron, que é o correcto, como indica a Organización Mundial da Saúde e a ficha da vacina. Nos recoñecemos a nosa preocupación, non temos unha comunicación escrita, que o papel ten conta do que se lle pon, e cando estamos falando de vacinas hai que notificar por escrito e non oralmente ou telefónicamente. Sería bo, por tanto, que o Goberno nos concrete nos próximos días. Tamén sería bo que nos diga se realmente agora que parece que abre unha ventana todavía con máis lío si cabe, que aquelas persoas maiores de 60 tamén, no caso de que non haxe AstraZeneca, recibirían unha vacuna de Pfizer. Por tanto, en vez de pechar o círculo das incertidumes, parece que se amplía ese círculo. A nosa posición sigue sendo a mesma. Nos parece que as persoas que recibiron a primeira dose dunha vacina deben ser vacinadas coa mesma na segunda dose. Ese é o noso plantexamento e queremos que España sea un país adulto para coñecer se realmente o problema reside nun problema de suministro. Se hai un problema de suministro con AstraZeneca, temos que coñecer que ese é o problema, que o problema non é farmacolóxico, que o problema é de suministro. Pois que non lo digan, se explica, e, por lo tanto, a xente acudiría con certa tranquilidade. Ben, nos empezamos a preguntar xa desde fai uns días as persoas de menos de 60 anos vacinadas cunha dose de AstraZeneca se están dispostas a cambiar ou prefiren a mesma vacina. Ata o momento, nas áreas as que consultamos, o 87% dos consultados manifestan que queren seguir sendo vacinados coa mesma vacina, é dicir, con AstraZeneca. E, por tanto, mañá mesmo vamos a comenzar a suministrar esa segunda dose en Ourense. Empezamos na área sanitaria de Ourense, aquelas persoas que están vacinadas con menos de 60 anos con AstraZeneca, vamos a dispensarlle a mesma vacina de acordo coa súa propia decisión. Estamos, en consecuencia, iniciando xa esa vacinación coa mesma dose, coa mesma marca e vamos a ver se somos capaces de que se nos diga con exactitude cantas vacinas vamos a ter de AstraZeneca. Nós, como non temos información definitiva nin por escrito, estamos consultando telefónicamente co Ministerio, tamén co laboratorio, e de momento pensamos que hai moitas posibilidades de obter vacinas suficientes tanto para as persoas de menos de 60 anos como as persoas maiores de 60. Se houbera algunha notificación ou algunha concreción, as comentaríamos, por suposto, para xenerar coñecemento.
O Ministerio comprou 12 millóns de vacinas de AstraZeneca e solamente foron entregadas 5 millóns. Por tanto, quedan 7 millóns para entregar. Nos necesitaríamos unhas 310.000 vacinas aproximadamente de AstraZeneca. Temos unhas 14.000 na neveira e o luns se nos indica que vamos a recibir outras 14.000 e se nos indica que poderíamos chegar a recibir nas próximas semanas outras 60.000, o cual chegaríamos a unhas 90.000 doses de AstraZeneca prácticamente seguras. Isto é o que temos a toda hora. Con estas 90.000 doses podemos ofrecerlle o 100% das persoas menores de 60 anos a posibilidade de vacinarse con AstraZeneca. No caso dos maiores de 60, que lle tocaría a segunda dose no próximo mes de xullo, entendemos que durante o mes de xuño e xullo poderíamos recibir as suficientes para tamén garantir este suministro. Por tanto, vamos a traballar con este plantexamento e con esta información. Reitero, é unha información oral, telefónica, tanto do Ministerio como do laboratorio, pero é a única información que temos de momento. Seguimos no ámbito sanitario, vamos a seguir mercando material para o COVID por procedimentos de urxencia, 2,2 millóns de euros, 1,1 millóns para Coruña C e outro para Pontevedra Salnés. Se trata de equipos de protección individual e material de laboratorio. Seguimos tamén actuando para reactivar a economía. Tiven a oportunidade de visitar distintas tendas na rúa Oliva da cidade de Lérez, donde se manifestou o interese polo bono comercio. Bono reactiva comercio, máis de 110.000 persoas a data luns xa o tiñan utilizado, é dicir, o tiñan capturado, 30 euros por persona e máis de 6.000 tiendas de proximidade están disfrutando deste desconto de ata 30 euros por cliente. Levamos pagado xa o 90% dos plans de rescate de autónomos, microempresas e hostelería. Concretamente, pagamos xa o 100% aos autónomos e o 100% ás microempresas. O 90% total é o que nos falta por pagar a hostalería. Hoxe seguimos lanzando outro plan de rescate en favor das PEMES, dos autónomos, de sectores estratégicos, tanto para programas de digitalización como de financiamento. 14 millóns de euros máis para autónomos e PEMES, para investimento en digitalización e tamén en financiamento, e pensamos podemos chegar a unhas 1.000 empresas ou autónomos con este diñeiro. Están orientados a PEMES de comercio e turismo e a servicios de industrias prioritarias como o téxtil, o naval, audiovisual, transporte, ocio, entre outras. Adicamos 7,4 millóns de euros destos 14 a digitalización de esas infraestructuras empresariais, xa sexa autónomos ou microempresas, e adicamos 6,7 millóns de euros ao financiamento de sectores máis afectados pola pandemia. Se trata de préstamos de ata 1 millón de euros con bonificacións de xuros de interese. Pois ben, empezamos xa con outra partida de 14 millóns de euros para financiar a todas as PEMES e autónomos que queran investir en digitalización ou que necesitan algún investimento adicional e busquen financiamento de préstamos de ata 1 millón de euros. Tamén no ámbito da pandemia se produce un impacto na litioxiosidade e na pendencia xudicial e, como sabrán, falamos e activamos un plan de choque para disminuir os tempos de pendencia xudicial. Pois ben, a primeira fase tuvo lugar entre setembro e decembro do ano 20, destinamos medidas de reforzo a 26 xulgados do social e do mercantil e creamos 3 novos xulgados do social na Coruña, Lugo e Viveiro. Agora vamos a facer unha segunda fase para activar a litispendencia, disminuir os tempos e facilitar a laboura xudicial. Vamos a manter o da primeira parte, é dicir, medidas de autorreforzo con prolongacións de xornada, de traballo do persoal da xustiza e tamén medidas de reforzo externo, no caso de que fora necesario, con novas contratacións. Adicionalmente, vamos a aplicar ou imos a aplicar medidas semellantes para órganos de segunda instancia competentes do social e do mercantil. Concretamente, vamos a implementar estas medidas de reforzo a 18 xulgados
do social e mercantil, que presentan un volumen de traballo alto, a 4 seccións das audiencias provinciais, tamén con competencia mercantil, e a sala do social do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Ademais, hai que ter en conta a creación de 4 equipos de asignación dinámica a disposición do Tribunal Superior, que decide a onde remite estes equipos en función da pendencia xudicial en cada lugar. Entraron en vigor novos xuzgados, 3 concretamente, o número 7 social da Coruña, o número 7 social de Vigo e o número 4 de Lugo. E prevemos a creación dun xuzgado do mercantil 3 da Coruña e 2 plazas de magistrado nas seccións de audiencias provinciais de Lugo e Ourense. Este segundo plan de activar a litispendencia, é dicir, os pleitos sin sentenza, ten un custe de 1,7 millóns de euros. Por tanto, vamos a seguir tamén traballando na medida das nosas posibilidades para que a pandemia afecte menos os temas xudiciais. Tema importante tamén, un plan de choque para buscar unha tramitación máis eficiente, máis rápida da dependencia. Nestes últimos 12 anos multiplicamos por 4 o número de persoas que están cobrando a dependencia. No ano 9 tiñamos 15.000 galegos que cobraban a dependencia, neste momento son 63.000. A lei de dependencia foi posta en marcha polo Goberno Central, pero sin financiamento. De feito, o 76% do gasto en dependencia se financia con presupostos da Xunta e o 24% con presupostos da Administración do Estado, cando a lei establece 50% cada Administración pública. Pois ben, hai unha serie de inercias e de eivas que están tensionando a dependencia non só desde o punto de vista económico, senón desde o punto de vista de tramitación. O Consello vén de revisar o plan de choque en dependencia centrado na simplificación administrativa e tomamos 5 medidas. A primeira, a disminución da burocracia. A dependencia está regulada en 8 decretos e en 11 ordes distintas. Comprenderán que isto é un galimatías xurídico de primer nivel. Pois ben, de cara ao cidadán, o formulario da dependencia ten 26 folios. Vamos a disminuir bastante máis da metade ese formulario para facilitar o seu cumplimento. Vanse suprimir duplicidades, actualizar formularios, reducir drásticamente o papelame, primeira decisión. Segunda, en relación coa solicitude de dependencia, o chamado PIA, que é a receita do servicio ou prestación que precisa cada persona en función da súa situación. A día de hoxe, o PIA é un trámite distinto da solicitude inicial. A partir deste plan, a solicitude e o PIA se plantexan no mesmo acto e, por tanto, non haberá que esperar primeiro a admisión da solicitude e despois a presentación do PIA, senón que será do mesmo xeito nun acto único. Se fusiona a solicitude do grau co da PIA para que o cidadán teña que facer un só trámite dende o inicio do proceso ata que obtén a súa axuda. Por tanto, presentación e finalización da interacción cos cidadáns. Terceiro factor que embarullaba o sistema. Cada persona dependente que desexa cambiar o servizo tiña que solicitar un novo PIA. E, por tanto, se unha persona tiña unha axuda a fogar, pero a súa dependencia iba máis e pretendía unha plaza de residencia, tiña que volver a empezar a tramitación, solicitar a plaza de residencia e empezar a contar o tempo. O que facemos é que isto xa finaliza e o PIA establece cal é a opción prioritaria, a opción secundaria e a opción terciaria. No caso de non obter a opción prioritaria de servizo, lle podemos ofrecer a opción secundaria e unha vez que este cobrando esa segunda opción e hai praza, automáticamente pasa para a opción prioritaria que presentou na súa declaración inicial. Por tanto, isto supón, sen ninguna dúbida, outro paso moi importante. Cuarta cuestión, medidas para agilizar e facilitar o traballo dos profesionais públicos que valoran a dependencia. Haberá novos centros de valoración, equipos de valoración itinerantes que podan acudir aos territorios onde vai máis lista de espera e que podan acudir aos domicilios das persoas que non poden ir por elas mesmas aos servicios sociais, e, por tanto, mellorar o modelo de xestión de citas e optimizar as rutas dos valoradores aos domicilios. Quinta decisión.
Se crean vías preferentes para aquelas persoas que realmente teñen unha patoloxía moi grave. Estamos pensando, por exemplo, na ELA, en todos estes problemas evidentes que se podan producir en moi pouco tempo. Esas persoas non poden esperar. Na ELA estamos tramitando a dependencia nun mes. Temos que concretar tamén a dependencia prioridades, como se contempla na lista de espera quirúrxica. Prioridades en función da dependencia de cada persoa que a solicita. Por tanto, simplificación normativa, simplificación administrativa, redimensionamento da PIA, agilización das valoracións, creación de novas vías preferentes son as novidades do plan de choque máis intenso que fixemos ou que se fixo en Galicia dende a aprobación da Lei de Dependencia. Ademais, ten novedades este plan adicionais, facilidades para xustificar os pagos dos bonos da residencia e dos centros de día, reducir o papelame para percibir axuda por coidador e universalizar o uso da historia social única electrónica, que a toda agora había dificultades a tal efecto. Vamos a facer unha campaña didáctica para informar os cidadáns do que teñen que facer e este plan de choque o abordaremos como a reforma máis ambiciosa da xestión da dependencia dende o ano 2006, corrixindo problemas estruturais, poñendo fin a algunhas inercias e simplificando a maraña de normas administrativas para solicitar este dereito. Vamos a ver se somos capaces de facer todo isto de forma clara e de que realmente podamos chegar antes ás persoas con maior dependencia, con maior dificultade e que a xente poida ter unha relación coa administración un pouco menos dificultosa. Plan de Prevención e Defensa contra os lumes forestais 2021 Pladiga. Tripla función, protexer as persoas, protexer as súas facendas e protexer o patrimonio verde de Galicia. A maior parte da superficie de Galicia é rural e o 98% dos lumes se producen en montes privados. Este é o contexto no que temos que traballar. Hai unha serie de novidades que pasamos a relatar a continuación. Dous novos helicópteros lixeiros, o que implica o despregue de 4 novas brigadas helitransportadas. Con estes 2 novos helicópteros lixeiros chegamos a 30 medios aéreos para o plan de lumes neste ano 2021. Segundo, crearemos a Unidade de Investigación de Incendios Forestais. Se trata de 15 membros da escala de axentes ambientais a tempo completo para investigar e, en coordinación coa Policía Autonómica, intentar saber quenes son, máis que saber quenes son, que ás veces se sabe, ter probas suficientes para poder acreditar os actos delictivos cometidos. Temos máis de 100 persoas sospeitosas. O problema é acreditar esas conductas. E para iso estes 15 axentes medioambientais saben moi ben, coñecen o territorio e teñen fichadas as persoas que entendemos queiman o monte de forma absolutamente impune. Estas unidades estarán capacitadas para investigar un maior número de lumes, unha maior focalización nas zonas de alto risco e teñen unha especialización para a tramitación administrativa e xudicial das denuncias. Terceira decisión, vamos a ampliar en 22 dispositivos de cámaras que nos van a dar un barrido ao 70% do territorio a través de cámaras ubicadas estratégicamente cunha longa visión. Un 70% supón un 10% máis de territorio que a toda agora. Son 142 cámaras que están ubicadas en 71 puntos estratégicos nas parroquias de alta actividade incendiaria e nas zonas de risco. O Pladiga inclúe 35 parroquias de alta actividade incendiaria. 35, 7 máis que o pasado ano, en 25 concellos. Aí está o 90% dos lumes forestais. É curioso que o 90% se concrete en 35 parroquias. É dicir, que os incendios non son intencionados e simplemente non querer falar en serio deste asunto. Hai miles de parroquias en Galicia, pero son 35 as de alta actividade incendiaria. Hai 313 concellos no país,
pero son 25 os concellos que teñen a maior parte dos lumes que se replican ano a ano, temporada a temporada. En cuarto lugar, recollemos novas funcionalidades para o cálculo de custos de extinción para facilitar a reclamación dos gastos xudiciais contra os incendiarios. E é que o diñeiro que sale do peto dos galegos para apagar un monte privado, o diñeiro que sale do peto dos galegos que fan un investimento nun concello para parar o lume, é un diñeiro que convén que os galegos saiban canto é e canto custa cada lume. Vamos a facilitar ao persoal, en quinto lugar, que intervén no incendio e información en tempo real para facilitar o seu traballo. Nas tablets que teñen, lle vamos a dar os recursos asignados, os puntos de auga próximo, a cartografía, etc. Non é fácil orientarse nun territorio, é moito máis difícil orientarse con temperaturas altas e con humos que imposibilitan a visibilidade a medio distancia. Serán, como pasado ano, unhas 7.000 personas as que traballen neste servicio público, 378 vehículos motobomba, 19 máis que na tempada anterior, e modernizamos o parque móvil do Servicio Autonómico coa compra de 6 motobombas e renovación de outros 11 vehículos. En total, dentro do ano 13, mercamos 88 novas motobombas. Cada motobomba ten un custe aproximado de 235.000 euros. É dicir, levamos investidos en novas motobombas máis de 20 millóns de euros nos últimos anos. No que se refire ao Pladiga no ámbito da prevención e formación, en prevención vamos a destinar 30 millóns de euros. Vamos a limpar 58.000 hectáreas, normalmente son as hectáreas perimetrais dos núcleos de población, vamos a limpar 5.000 kilómetros de pistas e de carreteras autonómicas e incrementamos 222 puntos de auga ata chegar a 4.000 puntos de auga esparcidos no territorio para facilitar a laboura das motobombas e das brigadas. En materia de formación, impartiremos 230.000 horas lectivas a 3.000 traballadores do servizo e empezamos tamén a dar formación a concellos e a cidadáns que viven en esas parroquias de alta intensidade incendiaria. Sexta medida, Centro Integral para a Loita contra o Lume no Concello ourensán de Toén, onde estamos construindo un campus forestal con especialidades nas materias. Sétima decisión, creación no sur da provincia de Ourense, na comarca de Verín-Monterrey, por 9 millóns de euros, unha nova base para medios aéreos. En definitiva, este é o plan onde os galegos volen facer un enorme esforzo de presuposto de enerxías e de risco de vidas para tentar disminuir o impacto dos pirómanos. Comprenderán que nos gustaría algunha vez dar por finalizada a extinción de pirómanos en Galicia. Sería fantástico para o bosque, para o monte, para as nosas facendas, para as nosas vidas e para a Galicia verde que perseguimos. Seguimos nos ámbitos económicos e facemos un acordo co sector biotecnolóxico da Comunidade Autónoma. A Estrategia de Impulso Biotecnolóxico 2016-2020 contribuiu, sin dúbida, a crear un número de empresas. Levamos 127 compañías, traballan 1.900 personas, e se incrementou un 72% a facturación. Está facturando as empresas de biotecnoloxía galegas 412 millóns ano 2019. Pois ben, vamos a concretar unha nova folla de ruta para os próximos 5 anos. Facemos un plan estratégico co clúster tecnolóxico empresarial das ciencias da vida, coñecido como BIOGA, para os anos 21-25. Van a participar as consellerías coa vicepresidencia segunda, a Consellería de Sanidade, Cultura, Mar e Medio Rural, 50 xentes, empresas, organismos de centros de investigación e universidades, e buscaremos un plan estratégico que desenvolve unha plataforma para o posicionamento e visibilización do sector, un programa lonxa de talento para detectar ou potenciar o talento do sector e tamén unha rede de mentores especializados en biotecnoloxía. Estamos moi esperanzados que este sector cristalice nos sectores económicos máis sobranceiros da Comunidade Autónoma. E xunto con este convenio para facer o plan estratégico ata o ano 2022, como lle decía, 25, os próximos 4 anos, pois levamos investidos 17 millóns de euros no sector nas últimas decisións. Por exemplo,
o programa Conecta Hubs, que é unha convocatoria de 6,8 millóns de euros, 5 millóns que destinamos ao Centro de Alta Tecnoloxía da Vacina COVID-19 no Laboratorio Zendal e outros 5 millóns para a ampliación de capacidades da plataforma Inmufarma coa Universidade de Santiago de Compostela. Vamos finalizando os temas do Consello. Resumindo, volvemos a prorrogar o estudo do galego e da cultura galega na Universidade Nova de Lisboa, na Universidade de Estudos de Padua en Italia, na Universidade do País Vasco e na Universidade de Deusto, ata o ano 2024, por un importe de 300.000 euros. 6 profesores darán esta asignatura optativa de cultura e de lingua galega en estas universidades, en total 36 universidades nacionais e internacionais. Programa de integridade institucional. Este é un tema, pensamos, estratégico e interesante. Probablemente sexamos a primeira comunidade autónoma que aprobemos un programa marco de integridade institucional e prevención de riscos de xestión administrativa 21-24. Se trata de profundizar na transparencia, na obxectividade e na eficiencia de todas as decisións da Administración autonómica. É un programa inédito, o vamos a desenvolver en 4 anos. Se enmarca dentro do Plan Xeral de Xestión e Mellora da Calidade dos Servicios Públicos do sector público autonómico e vai a permitir avanzar na transparencia da comunidade autónoma. Que significa este programa? 24 medidas orientadas ao fortalecemento dos sistemas de control interno, de infraestructuras éticas que promovan unha xestión pública máis eficaz no que a legalidade, transparencia e rendición de contas se refire. Que quere decir? Vamos a traballar na cultura e na ética institucional, en plans de prevención de riscos de xestión administrativa, na consolidación da administración digital e na calidade normativa. Algúns exemplos. Ética e cultura institucional. Estableceremos medidas de obrigado cumprimento para que se concreten os principios éticos e de bo goberno e promovan unha cultura da legalidade nas distintas conductas decisorias, tanto de cargos públicos de confianza como de cargos públicos políticos como de empregados públicos que entenden de contratación, de subvención, en definitiva, actos de trascendencia económica. Vamos a habilitar unha canle específica de denuncias. E, por tanto, calquer galego, calquera galega, calquer persona que teña unha relación coa comunidade autónoma, que teña sospeitas de que algunha das actuacións da comunidade autónoma non se fan co rigor axeitado, pode presentar unha denuncia por unha canle específica para que teña un tratamento específico e unha investigación específica. Vamos a regular os lobbies de intereses e tamén promoveremos a formación en materia de integridade ética. Actualizaremos o Código Ético Institucional da Xunta de Galicia para favorecer os valores e os principios de conducta que temos que seguir no ámbito do sector público, entendendo por sector público non só a Administración autonómica, senón tamén os organismos e empresas públicas que integran o sector público autonómico. Segunda decisión, plan de prevención de riscos de xestión. Temos que identificar os principais riscos e medidas de prevención que afecten a integridade institucional de cada consellería, de cada entidade instrumental, e tamén incrementaremos a transparencia na xestión e responderemos á demanda dos cidadáns que exixen maiores niveles de rendición de contas cada día con maior intensidade. Terceira pata deste programa, consolidación da administración digital. Se trata, neste momento, de 2.600 personas, creo recordar, da Administración Autonómica que están traballando a través da plataforma digital dentro dos seus domicilios. Se trata de consolidar a administración digital e de ordenar esta teletraballo, pero a administración digital no seu conxunto, non só o teletraballo. E, por último, a mellora da calidade normativa. Temos un elenco de normas nos últimos 40 anos de autogoberno enorme. Temos que facer unha análise de toda esa normativa. E na normativa nova, os canles de participación cidadá para recoller as súas propostas, as súas inquedanzas e os seus consellos forman parte desta cuarta bloque de medidas en favor da ética, da integridade e da transparencia.
Nos convertimos, se os datos son correctos, na primeira comunidade autónoma en abordar de forma completa un código de transparencia e de ética pública cunha visión máis aló de transpoñer as directivas europeas ou as normas nacionais ou as propias normas que emanan da Administración autonómica. Segunda fase do plan de expurgo de arquivos xudiciais. Na primeira fase se trataba de catalogar digitalmente máis de 1,5 millón de expedientes xudiciais por un importe de 1 millón de euros. Agora vamos a seguir con máis arquivos, con máis partidos xudiciais, con máis expurgos e vamos a investir outro 1 millón de euros que incrementamos no ano 21 as partidas de disminuir os arquivos xudiciais, digitalizar aquilo que hai que digitalizar e ter uns arquivos ben ordenados e cunha presencia en volumen moito menos intensa. Vamos finalizando. Galicia Verde. Aprobamos o plan reitor de uso da xestión do Parque Natural de Corrubedo e Lagoas de Carregal e Vixán. Neste momento temos aprobados os plans reitores de uso de xestión do Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Cíes, Illas Atlánticas, o Parque Natural do Invernadoiro, o Parque da Serra de Enciña de Lastra e o Parque Natural de Monte Aloia. Agora toca a Corrubedo, concello de Ribeira. Como saben, é un sistema dunar, é un símbolo deste parque que alberga a maior duna móvil de Galicia. Destaca nela a súa paisaxe, que inclúe zona litoral, paisaxe agraria e paisaxe antropizada. E o obxectivo do PRUX é regular os usos e facer un investimento nos próximos anos de 6,5 millóns de euros. Vamos a reaxustar as unidades de zonificación, que son 3. Zona de uso limitado, 565 hectáreas, que serán as que teñen maior protección. Zona de uso compatible, 374 hectáreas. Hai certas prohibicións, como a construción de edificios ou a ampliación dos existentes. E a zona 3 de usos xerais, que son 56 hectáreas, onde hai maior clasificación de núcleo rural e se poden realizar actuacións urbanísticas e de dotación de servizos. Por tanto, reaxuste das 1.000 hectáreas do parque. Segundo, programa de actuacións con medidas e iniciativas por un importe de 200.000 euros que vamos a desembolsar de forma inmediata e un plan de emerxencias para optimizar a utilidade de todos os recursos técnicos e humanos que están a traballar no parque. O obxectivo é finalizar esta legislatura todo o plan de usos de todos os parques naturais. O obxectivo é finalizar Baixa Limia a Serra do Xurés este ano 21 e nos queda as fragas do Eume que vamos a intentar abordar e aprobar no próximo ano 2022 e así finalizar toda a regulamentación para 10 anos de todos os parques naturais da comunidade autónoma. Conveniamos coa Fundación Carreras por 717.000 euros a busca de médula ósea que non teñamos na comunidade autónoma para facer trasplantes. No ano 20 fixemos 177 trasplantes de médula, 109 autotrasplantes ou trasplantes autólogos do mesmo paciente, 34 de pacientes emparentados, o que se chamaba trasplante aloxénico, e 34 pacientes non emparentados. Que quere dicir? Pois que tuvemos que buscar médula para 34 pacientes. Primeiro, no rexistro de médula ósea do Sistema Nacional de Saúde e, cando non hai en España, pois temos que buscar fora de España. E isto ten un custe para o próximo ano de uns 700.000 euros. E, por último, expropiamos para disminuir un punto de concentración de accidentes no Concello de Cangas. Concello de Cangas e na parroquia de Tirán en Moaña. 1,1 kilómetro, prazo de execución 6 meses, un treito de 2 kilómetros de estrada, non sei se dixen 1,1 kilómetro, non, é 1,1 millón de euros, 2 kilómetros deste tramo de concentración de accidentes que une a estrada entre Moaña e Cangas. Vamos a construir beirarrúas, ampliar a sección transversal, modificación de enlaces, construción de glorietas. Isto está dentro do plan de concentración de accidentes, aprobado fai bastante tempo. En a zona do Morrazo estamos traballando en Domallo, cun tramo de concentración de accidentes, unha actividade de 570.000 euros, e estamos sometendo a información pública outro en Cangas, que une Cangas e o Alto da Portela. En definitiva, este é o terceiro tramo de concentración de accidentes no Morrazo, que
que autorizamos as expropiacións e a licitación por un importe de 1,1 millón de euros. Ata aquí o Consello da Xunta. Moitísimas grazas. Quedo a disposición de vostedes. Sí, presidente, dúas cuestións. A primeira, quería unha aclaración para disipar dúbidas e a ver se me quedou claro no relativo á segunda dose de AstraZeneca para menores de 60 anos. Polo que entendín, o Ministerio trasladalle información de que haberá dosis suficientes, esas 90.000 dosis que serán suficientes para vacunar a todo ese grupo con AstraZeneca, se así o desexa, e que vostede tamén confía en que haberá dosis suficientes para maiores de 60. Quería confirmar se iso é así. E despois, en canto a desescalada, tamén quería saber con que previsións traballa a Xunta no relativo ás barras dos bares, cando se van a poder utilizar de novo. Vamos a ver, as previsións que temos son previsións telefónicas. Lamentablemente non temos previsión por escrito, que entendo que sería o correcto. Previsións telefónicas do Ministerio e contactos tamén telefónicos co laboratorio. Nós temos na neveira neste momento unhas 14.000 vacinas de AstraZeneca e o luns vamos a recibir outras 14.000. Eso totalizan 28.000. E temos confirmado nas próximas semanas unhos envíos de 60.000 máis. Eso totaliza unhos 90.000. Para todas as persoas de menos de 60 anos que están esperando a segunda dose, se mantemos que 87% piden esta vacina, temos para todos sin ningún problema. A segunda dose da vacina de AstraZeneca para persoas maiores de 60 anos tocaría dispensala a partir da segunda semana de xullo. Por tanto, temos todo o mes de xuño e primeiros días de xullo para ir recibindo vacinas suficientes para a segunda dose. O Ministerio oralmente nos dice que non vamos a ter problemas e o laboratorio tamén nos lo confirma. Por tanto, neste contexto, e dado que temos que empezar a tomar decisións de forma inmediata, mañá en Ourense xa están chamados a vacinar persoas de menos de 60 anos que elixen AstraZeneca para completar a segunda dose. E entendemos que a este ritmo o lóxico é que se xa temos comprometidas 90.000, necesitaríamos unhas 310.000, nos faltarían unhas 220.000 que entendo que empezaríamos a dispoñer a finales do mes de xuño e durante as primeiras semanas de xullo para todo o colectivo maior de 60 anos. Insisto, esta é a información que temos. Se tuviéramos máis información e máis seguridade, poderíamos falar con maior exactitude. O que sí podo garantizar é que para todas as persoas de menos de 60 anos que soliciten a vacina AstraZeneca, haberá vacina AstraZeneca. Para os maiores de 60, según o Ministerio e o laboratorio, tamén. Pero, eso é un feito que, de momento, aínda quedan semanas para confirmar. Tamén é certo que ata o mes de xullo non as necesitaríamos. Sobre o tema das barras, aínda queda tempo para falar deso. A verdade é que onte non falamos diso, queda tempo todavía. Estamos nunha situación razonable, a pandemia non se incrementou en términos globais, pero o que estamos observando é que o virus existe, o que estamos observando é que Mos, Pobra do Caramiñal, Lobios están en restriccións máximas, observamos que hai outros concellos tamén importantes, como Barco de Valdeorras, como Vilalba, como Moaña, que tamén está circulando o virus, e iso nos preocupa, evidentemente. Por tanto, pensar que polo feito de que teñamos menos incidencia o virus non actúa é un erro. O virus actúa menos porque case un 50% da población está vacinado coa primeira dose e o 26% da población está inmunizada. Toda esa población, o virus prácticamente é inexistente. Pero nos queda moitísima xente, de 50 para baixo, toda a población está sin inmunizar, salvo o personal sanitario ou o personal de servicios esenciais. Por tanto, o virus existe, non pensemos que isto non se produce e pode producir danos sanitarios e moitísimos danos económicos. Lamentablemente, un concello como Pobra do Caramiñal sin ningún tipo de hostelería ou un concello como Mos sin hostelería ou Lobios é moi impactante desde o punto de vista económico. Pero outros concellos que acabo de referir, Monforte, O Barco, Moaña, Bueu, Xove, Vilalba,
cunha hostelería só o 30%, tamén ten un enorme impacto. Portanto, o tema das barras, aínda nos queda tempo para falar diso. De momento, vamos a aproveitar que nos locales da hostelería o número de persoas que poden xantar xuntas son 6 e nas terrazas son 10. Creo que ese é un avance importante para mellorar a facturación da hostelería en Galicia. Sí, presidente, unha puntualización. Entendo, non sei se hai algún cambio nos aforos da hostelería respecto á última reunión. E outra cuestión, se pode precisar, creo que facía antes uns números, non sei se pode precisar o número de vacinas da AstraZeneca que fan falta para ese grupo de idade entre 60 e 69 anos. E, por outra banda, quería unha valoración sobre a valoración da decisión do Congreso de eliminar ese atractivo fiscal que supuña para as herdanzas en vida, a través de plusvalías nos bens. Non sei se vostede considera que efectivamente hai fraude fiscal detrás desa figura, que se pode registrar alguna reflexión para a xente que recurría a ela. Non sei se pode ter impacto ou non. Vamos a ver, todos os datos que intento dar sobre as vacinas son sempre datos que necesitan un perfil fino, porque nos temos solicitado a opinión en 3 áreas sanitarias en menores de 60. 87% de todos os pacientes consultados queren AstraZeneca. Si mantivéramos o 87% no resto das áreas sanitarias, necesitaríamos aproximadamente 90.000 vacinas ao respecto. Os maiores de 60 anos pensamos que necesitaríamos unhas 210.000, 220.000 vacinas, porque maiores de 60 tamén houbo persoas que, dado que non había AstraZeneca, se inyectou Moderna ou Pfizer. Por tanto, entendemos que ao redor de unhas 220.000 para maiores de 60 e ao redor de 90 para menores de 60 son as vacinas que necesitaríamos de AstraZeneca. Pero probablemente isto flúa porque non sabemos con exactitude se vamos a dispensar o 87% dos menores de 60, dado que aínda non temos o universo pechado. Pero esos son, digamos, as cifras que eu manexo, probablemente podrían ser confirmadas posteriormente á rolda de prensa para non cometer erros, contar informacións que non son correctas. Vamos a ver, en relación con esta amenaza de subir impostos en Galicia no ámbito das herdanzas e de atentar contra o autogoberno galego e contra o dereito civil galego, é unha cuestión francamente sorprendente. Porque detrás desta medida hai unha vulneración dos dereitos civís dos cidadáns de Galicia amparados no dereito civil de Galicia, que ten base no Estatuto de Autonomía. Hai claramente unha vulneración do autogoberno de Galicia e hai claramente unha subida de impostos. Por tanto, isto non é un tema menor, non é un tema baladí. Se establece unha presunción xeral de fraude. Se entende que un pai, unha nai, que deixa unha cantidad económica ou un piso ao seu fillo, a súa filla, que está intentando sair adiante, pois automáticamente, se ese piso ou esa cantidad económica se entrega ou se vende antes de que falleza o pai ou a nai, hai un fraude. E, sin embargo, se vende o piso despois de que morra o pai ou a nai, entonces non hai un fraude. É un plantexamento, cando menos, moi sorprendente. Ninguén vende un piso porque lle guste, supoño que o vende porque o necesita. Entón, se o vende cando morre, non hai problema. E se o vende antes de morrer, hai que pagar. Reitero que é unha cuestión sorprendente, é unha presunción xeral de fraude. Non hai antecedentes ao respecto. Non hai ningún dato da Axencia Tributaria que acredite esta información. Por conseguinte, nos baixamos os impostos a 142.000 galegos recibiron en vida unha parte da súa herdanza. E isto pois vai a prexudicar maioritariamente aos mozos e as mozas galegos que reciben unha parte da herdanza do seu pai,
que non paga impostos e agora vai a ter que pagalos. Por conseguinte, é difícil castigar máis a quen máis o necesita, que son as persoas que reciben unha herdanza, que como se sabe, unha herdanza non ilimitada, senón que son bens que non superen unha cantidade concreta. Por conseguinte, eu lamento moito esta falta de respeto hacia o autogoberno galego, hacia o dereito civil galego, e esta acusación de presunción de fraude aos fillos ou fillas que reciban en vida unha parte do patrimonio dos seus pais. Reitero, isto é unha suba de impostos e é unha acusación de fraude que non podemos aceptar e unha disminución do autogoberno que tampouco podemos aceptar. Empeza a chover sobre mollado ao respecto. Pensamos que isto non ten ningún tipo de plantexamento legal, por tanto, na nosa opinión, no caso de que se aprobe, será unha lei ilegal, porque atenta co Estatuto de Autonomía, co dereito civil de Galicia e coas competencias da Comunidade Autónoma. Hola. Dos cuestiones. Una, si en Galicia va a haber este verano fiestas y verbenas y cómo van a ser. Las orquestas se quejan de que les falta un protocolo específico para este tipo de eventos. Y por otro lado, ¿qué opina del posible indulto a los políticos independentistas catalanes? Bien, en relación con las fiestas o verbenas al que usted se refiere, efectivamente hemos cerrado un protocolo para las verbenas de un aforo en los espacios donde se produzcan de ocupación de 1/3 y con un máximo de 1000 personas. Por tanto, si tenemos 1000 personas en una verbena, tiene que haber un espacio de 3000 metros cuadrados. En segundo lugar, los grupos no pueden ser superiores a 6 y le pedimos, por supuesto, el mayor responsabilidad a los ciudadanos ante una actuación que no está exenta de riesgos. Pero las verbenas populares, como su propio nombre indica, son muy populares en las aldeas gallegas y entendemos que estamos ya en condiciones, con estos protocolos, siempre que la policía local y las autoridades tengan una inspección ocular al respecto, se pueden realizar verbenas. En relación con los conciertos en la comunidad autónoma serán conciertos sentados en cuanto a lo que al público se refiere y estamos cerrando el protocolo de conciertos para implementarlo de forma inmediata. Vamos a buscar un protocolo en ese entorno de sentados todos los personas que acudan al concierto con distancia de seguridad en recintos muy abiertos al aire público, pero nos parece que eso se puede hacer compatible con conciertos en la comunidad autónoma. Espero que en los próximos días podamos tener cerrado el protocolo de conciertos como ya hemos cerrado el protocolo de verbenas. Bien, en relación con la decisión del presidente del Gobierno que anticipó tanto en el día de ayer como en el de hoy, pues como comprenderá, es una decisión que a cualquier demócrata le produce una enorme preocupación. En relación con la declaración del ministro de Justicia del Reino de España, diciendo que los indultos a los condenados por sentencia firme por el máximo órgano jurisdiccional, el Tribunal Supremo, que esos indultos hay que verlos con naturalidad, es una enorme preocupación para cualquier demócrata de cualquier credo ideológico. Es difícil de digerir que un ministro de Justicia de un gobierno vea con naturalidad que se indulte a personas que han quebrado la Constitución española y el Código Penal. Es francamente muy difícil de digerir que se indulte a personas que ni siquiera han pedido el indulto y que además manifiestan que van a continuar con este tipo de delitos. Por tanto, estamos ante un indulto de personas que ni lo solicitan y que además nos advierten que van a proseguir con un delito continuado. No hay precedentes en una democracia europea en indultos de este tipo. Los indultos, lo primero es que hay que pedirlos. Y lo segundo es que hay que comprometer que las acciones punitivas no se van a volver a cometer. Y aquí se da lo contrario. Ni se piden, ni hay ningún interés en rectificar la conducta
ilegal. Y, insisto, es muy difícil de digerir, en segundo lugar, que el Gobierno de España dependa de los partidos de las personas sentenciadas por el Tribunal Supremo a las que el Gobierno quiere indultar. Y es muy difícil de digerir que se pretenda degradar la justicia y las instituciones de nuestro país por parte del primer ministro. Todo esto es muy difícil de digerir y creo que es una equivocación histórica. Si el Gobierno tiene dificultades que las comprendemos, este tipo de argumentos no puede utilizar. Decir que un indulto hay que tomarlo con naturalidad, cuando es un indulto, una sentencia del Tribunal Supremo, esto no se puede explicar así. Y decir que cumplir una sentencia del Supremo es una venganza, es lo mismo que decir que lo que hay que hacer es no cumplir las sentencias, porque cumplirlas se transforman en una venganza. Comprenderá usted que todas las personas que están en las cárceles españolas, cuando escuchan esto, de que cumplir una sentencia de un tribunal es una venganza, comprenderán que se preguntarán por qué no todos somos iguales. Reitero, yo espero que el Gobierno valore muy mucho lo que va a hacer. Entiendo sus dificultades parlamentarias, pero no todo vale. No todo vale. Y desde luego esta explicación es una explicación que no merece los demócratas en España. Esto no es una explicación de un gobierno. Como mucho será una explicación de un partido, pero no de un gobierno. Boa tarde, presidente. Volvendo á desescalada, quería preguntarlle unha precisión. Vostede falou das reunións na hostelería. Entendo que tamén isto se traslada aos domicilios privados, tanto as 10 como as 6 persoas. En este sentido, si se plantexa no comité clínico empezar a tamén a valorar os núcleos familiares e non tanto o número de persoas que se xuntan. Tamén na desescalada preguntarse se está valorando xa o plan de verán no sentido de piscinas públicas ao aire libre e todo este tipo de cuestións relacionadas máis propias do verán e de outros socios do verán. E finalmente, tamén pensando no vineiro curso, veñen de presentarse as primeiras medidas dun posible protocolo para o inicio do curso escolar. A Xunta pide un protocolo de transición. Eu quería preguntarlle nese protocolo de transición si se valora tamén algún tipo de flexibilización das medidas que afectan os máis cativos e, singularmente, o uso da máscara. Dicía a ministra Celaá que os nenos se sentían héroes por levar a máscara. Eu lle pregunto si comparte esta reflexión ou debería flexibilizarse certos usos tamén porque lles dificulta a aprendizaxe de idiomas non solamente estranxeiros, sino incluso o propio da súa lingua materna. O uso da máscara transparente non sei se tamén estaría encima da mesa. Graciñas. Ben, en relación con estas preguntas, recordo que un compañero que me fixo unha pregunta sobre aforos na hostelería. Os aforos na hostelería siguen como están. Por tanto, a pregunta que non contestei antes intento contestar agora. Os aforos na hostelería siguen como están. O único que incrementamos é o número de persoas que poden estar xuntas en interiores e exteriores. Efectivamente, tanto estes grupos de interior e exterior se afectan tamén aos domicilios. Por tanto, nos domicilios pode haber reunións de 6 persoas e no exterior tamén pode haber reunións de 10 persoas no ámbito de entre a 1 e a 6 da madrugada, sempre que sexan, insisto, do mesmo domicilio. En relación co verán, claro que estamos neste momento estudando todo isto. Estamos estudando os albergues, estamos estudando os monitores de tempo libre, estamos estudando as piscinas, as playas, todo isto está sendo obxeto de estudo por parte do comité. Onte o que avanzamos foi, creo que de unha forma gradual, razonable, nun incremento do 75% dos aforos de prácticamente todas as actividades salvo a hostelería e tamén avanzamos nos dereitos de reunión para ir normalizando esos dereitos de reunión.
No tema das máscaras nas escolas, nas aulas, non sei exactamente que opinará o Comité Clínico Galego, porque aínda non concretamos con exactitude o protocolo do Comité Clínico para o próximo curso, pero, dende logo, a miña opinión, como membro dese comité, é favorable a manter a máscara nas aulas. Pensamos que a máscara é algo moi importante, non só para a pandemia, senón para outro tipo de enfermedades que son banales, como as gripes, pero que nun momento de pandemia poden complicarse. Se vostede me pregunta a miña opinión, eu dou a miña opinión. O Comité Clínico ten que dar a súa. Me parece moito máis importante a máscara que a distancia nas clases. Esa é a opinión como membro de esa comisión na que se reúne o Comité Clínico e os cargos do Servicio Galego de Saúde e tamén moitas veces o propio presidente da Xunta. Moi ben, hai algo máis. En relación ao plan de choque de dependencia, se teñen un cálculo de en canto se poderán reducir os tempos de espera para obter a axuda de dependencia. E tamén queria preguntar por a situación de atención primaria, se a Xunta se plantexa algún tipo de medida para conseguir reter a máis residentes que acaban a súa formación nos centros de saúde. Sí, o obxectivo é disminuir os tempos na tramitación da lei de dependencia a metade. Ese é o obxectivo deste plan de choque. Veremos a ver se somos capaces, pero entendo que é posible. Dende logo, para o cidadán, o que llevamos é a solventar todo este papelame que tiña antes que cubrir, 26 páxinas para solicitar a dependencia, despois, unha vez que está valorado, ten que pedir o PIA, cando concreta o PIA, pois quere cambiar, ten que volver a iniciar o procedimento. Bueno, todo isto se vai a facer nun solo acto de fusión da dependencia e do PIA, e o papelame vai a disminuir dunha forma ostensible. En relación coa atención primaria, era o segundo? Sí, en relación coa atención primaria, efectivamente, o problema que temos é un problema de que non hai médicos de atención primaria. Antes ocurría que cando unha persona estaba de baixa ou disfrutaba os seus días de libre disposición ou lle correspondaba unha licencia por paternidade ou maternidade, pois automáticamente se cubría cun médico de reforzo. Agora non temos médicos de reforzo. En moitos centros de saúde, cando hai unha baixa, teñen que cubrila os seus compañeiros. Cando hai dúas baixas, a dificultade se incrementa exponencialmente. E cando son centros de saúde con 3 ou máis baixas, entramos xa en unha situación de certo colapso para determinadas tarxetas sanitarias, é dicir, para determinadas persoas. A proposta que temos é unha doble proposta. Somos conscientes de que os médicos de familia teñen todo o dereito do mundo, unha vez finalizada a súa residencia, a optar entre quedarse en atención primaria, entre pedir unha praza en urxencias dun hospital ou pedir unha plaza de hospitalización a domicilio dun hospital. E o que fan é exercer os seus dereitos. O que ocurriu coas 76 plazas, máis menos, referidas, houbo 13 que decidiron unha parte volver á súa comunidade autónoma de orixe ou repetir un MIR porque querían outra especialidade. E o resto se quedaron todos en Galicia. O problema é que tanta xente se foi aos servicios de urxencias como os que se quedaron nos centros de saúde. Por tanto, neste contexto, que plantexamos? Unha convocatoria MIR extraordinaria para médicos de familia en atención primaria. Hai 6.000 personas que non superaron esa proba de MIR fai uns meses. Saquemos xa, no mes de xuño, unha convocatoria de 6.000, 7.000 prazas para médicos de familia. E faremos despois un esforzo para capacidade docente nos centros de saúde e nos hospitais para formalos. Eso xa corresponde facer un esforzo aos servicios de saúde. Primeira decisión. E segunda decisión, aprobemos a especialidade de urxencias e emerxencias para que, unha vez que se abra o MIR, os que queran facer urxencias e emerxencias solicitan esa especialidade e non migran dende primaria aos hospitais na porta de urxencias. Esas dúas cuestións, calquer goberno sensato as debería de facer. E senón,
as fai este, as fará o seguinte, porque non podemos tensionar este tema. É dicir, se vostede colle a prensa publicada en todas as comunidades autónomas, é sempre o mesmo, con independencia do goberno onde este. E todos os presidentes autonómicos temos o mesmo problema. Por tanto, os problemas, solucións, e intentar criminalizar aqueles que están sufrindo o problema é unha doble irresponsabilidade. Non solamente temos que xestionar un problema, senón que nos fan a nos culpables do problema que estamos xestionando. Unha irresponsabilidade que, dende logo, non comparto. Eu quería saber se falou no Consello, neste ou en anteriores, dos cuestionarios que se ia remitir a pacientes que xa pasaron a COVID para consultar por posibles síntomas, porque constame que xa empezaron a funcionar as unidades post-COVID ou Sergas. Bueno, se tería algún dato ao respecto? Pois non, a resposta é que non teño datos, pero seguro que durante o longo desta tarde os podemos facilitar. Non teño datos de cantas persoas contactamos para medir os efectos secundarios desa enfermedade que pasaron durante a COVID. Sí, eu quería saber se hai algún avance no diálogo co Goberno Central sobre a Lei de Saúde galega, visto que o Executivo de Baleares dictou unha norma parecida sen recurso do Goberno Central. Bueno, nos alegrámonos que outras comunidades autónomas estean regulando e buscando solucionar un problema de lagoa legal creada polo Goberno Central, xa sexa do Partido Socialista, como é o caso de Baleares, ou de calquer outro partido que está gobernando na comunidade autónoma. E, además, nos alegramos que no caso da comunidade de Baleares utilice a lei galega como referencia para legislar. No caso de Baleares, a través de decreto, que nin siquiera de lei. O que está claro é que a nosa lei non é unha lei ideolóxica, é que a nosa decisión é unha decisión compartida por a maioría das comunidades autónomas. Aragón ten lei, Euskadi ten normativa e agora Baleares tamén establece unha normativa, parece ser que prácticamente igual á galega. Isto podía servir para que o Goberno Central entrase en razón e que mirara que isto non é un tema ideolóxico, isto é un tema sanitario. Volvemos outra vez. Estamos falando de sanidade, non de política. A sanidade se trata con criterios clínicos, non con criterios políticos. En relación cos avances, a asesoría xurídica da Xunta ten autorización para avanzar na comisión técnica aberta co Goberno Central. O que non sabemos se a Avogacía do Estado tamén ten autorización para facelo. De momento, todo se fala, pero nada se concreta. E nós o único que queremos é que se retire o recurso de inconstitucionalidade por unha razón, porque está suspendida a lei. Non temos medo á resolución do recurso, o que nos parece impropio que se suspenda a lei durante a pandemia. Pero dá a sensación que o Goberno de España, polo menos de momento, non ten moito interese en solucionar a suspensión da Lei Galega de Saúde Pública. Polo menos, insisto, de momento. Oxalá podamos dar outra información nas próximas semanas. Moi ben, pois moitísimas grazas a todos polo seu interese.